Ola, benvidas e benvidos a esta canle de YouTube de Yoga na Casa. Imos continuar cos exercicios de respiración despois de ver no vídeo de respiración 1 como facer respiración completa e como facer a proporción que lle chamamos 1-2, é dicir, inhalar na metade de tempos que exhalamos. Hoxe imos ver o primeiro pranayama. Os pranayamas son exercicios de respiración do Hatha Yoga que buscan silenciar a mente para logo introducirnos na meditación. Nos imos facer simplemente con unha función de relaxarnos, de oxigenarnos, de sentir esa sensación de casi como estar nas nubes. Entón, o primeiro que facemos sempre sentar cómodamente. Estes exercicios podense facer sentados nunha silla sen ningún problema. Se non vos resulta cómodo, cruce de pernas, se sentides que caídes para atrás, buscades unha cadeira que teña un respaldo recto, apoiadelo o lombo, pés en ancho de cadrís. Se non vos chegan ao chan, poñedes un taquiño e aí, ben dereitas, ombreiros relaxados, o primeiro que facemos é sentir. Eu sempre digo que se sinte mellor cos ollos pechados, invítovos a que probedes. E imos sentindo como se atopa o xo noso corpo. Podemos facer un rexistro parte por parte, dende os pés cara a cabeza, algunhas tensións que poidamos relaxar, ou simplemente sentir esa sensación interna que ás veces se acumula na boca do estómago. En este sentir, tratamos de afrouxar o rostro, que quede sen expresión, ou se queredes, para asegurarnos de que non se nos frunza o entrecello, esbozamos un pequeno sorriso, tanto na comisura da boca como dos ollos. Relaxamos a lingua no chan da boca e imos levando a atención cara á respiración. Como é hoxe a nosa respiración? Se sentimos que entra e sae fluidamente. Se sentimos que se traba en algún punto, ou mellor, cando sae, non sae tanto aire como metemos ao inhalar. Observamos a apertura dos orificios do nariz. E dende aquí empezamos a buscar a respiración completa, botamos o aire residual e empezamos inhalando abdome, costelas, peito, exhalamos suave, sen forzar, que saia só. Facémolo varias veces para instalarnos cómodamente na respiración completa. Cando esteamos ben instaladas, buscamos a proporción 1-2. Primeiro contamos os tempos da exhalación. Cada unha á súa velocidade, que conte os tempos á súa velocidade. Que sexan tempos pares, facémolo 3 veces para asegurarnos de que sempre nos dá o mesmo número de tempos.
logo reducimos á metade a inhalación. No meu caso teño que inhalar en 3 para logo exhalar en 6. E mantendo esta proporción, 1-2, recordade que se estades incómodas é mellor reducir a cantidade de tempos, pois ir a 4-2 ou incluso a 2-1. Instaladevos aí cómodamente e dende aquí empezamos o pranayama de hoxe, que é Anuloma Viloma. Índice e o dedo máis longo da man dereita no entrecello e o matapiollos ou polgar sobre o orificio dereito. Despois imos tapar o orificio esquerdo co o anular e o maimiño xuntos, aquí facendo unhas pinzas. Se vedes que esta posición non vos resulta moi cómoda, o que facemos é os dous dedos van para baixo, entón quedan así unhas pinzas. Co matapiollos pechamos o orificio dereito e despois co maimiño e o medianiño pechamos o orificio esquerdo. Entón, partindo co orificio dereito pechado, empezamos inhalando pola esquerda. Despois tapamos o orificio esquerdo e logo soltamos pola dereita. Cando rematemos de soltar pola dereita, repetimos a inhalación pola dereita. Pechamos, soltamos pola esquerda. Ata aquí iría un ciclo, sempre respetando inhalar na metade de tempos que exhalamos. Continuamos. É importante que se en algún momento se vos tapa un orificio do nariz ou se en algún momento sentides afogo ou sentides algo de ansiedade, que deteñades o exercicio. Xa outro día volveremos a facer, un día que esteamos mellor, que nos entre mellor o aire ou que teñamos o nariz máis aberto. Porque se forzades a facer o exercicio, incluso estando incómodas, é peor o remedio que a enfermidade, ides acabar máis nerviosas ou máis axitadas, e o que buscamos é todo o contrario, oxigenarnos, estar tranquilas, sentir esa sensación de paz mental. E o mesmo podedes reducir tempos. Imos facer 3 ciclos máis xuntas, empezamos sempre pola esquerda, soltamos o aire que temos dentro e inhalamos pola esquerda. Tapamos esquerda, soltamos por dereita. Inhalamos por dereita. Tapamos primeiro e logo soltamos por esquerda. E repetimos. Inhalamos por esquerda, tapamos, soltamos por dereita. Inhalamos por dereita. Tapamos, soltamos por esquerda. E un último, inhalamos por esquerda. Tapamos, soltamos por dereita. Inhalamos por dereita. Tapamos, soltamos por esquerda. Despois de soltar todo o aire pola esquerda, destapamos e observamos un pouco como sentimos os orificios do nariz,
como sentimos esa sensación interna do corpo que ás veces non ten palabra, só se pode sentir. Como sentimos o fluxo de pensamentos, se sentimos a mente máis calada, podedes vos fixar se vos tensou algo facendo exercicio, ás veces molesta o ombreiro dereito, ou apretamos a lengua contra o padal, que sensación tendes no corpo. E ata aquí, anuloma viloma. Serve para purificar as canles de enerxía do corpo. Namasté, ata a próxima.